Hai lugares en Galicia onde o tempo aínda non corre, onde a montaña fala para quen sabe escoitar. Esta vez subimos aos cumios dos Ancares para sentir a súa voz, para toparnos con criaturas esquivas e silenciosas, criaturas que asemellan feitas da mesma néboa e pedra que envolve estas montañas. Acompáñame a pasar esta noite aquí, porque cando chega o amencer, ao carón desta antiga lagoa glaciar, é o momento preciso para poder atoparse co trasno das montañas. Benvidos de novo a Poemas da Natureza. Aí está. Pode ser merda de lobo, Os cumios de Ancares están cargados de milleiros de historias, entre elas a do rebezo, un animal discreto e silencioso dentro da cultura galega, pero de vital importancia para este ecosistema de alta montaña. Hoxe, quero que me acompañes a percorrer estes cumios e ver o rebezo moi de preto. O rebezo é un bóvido salvaxe que habita nas zonas máis altas de Galicia, pero curiosamente non sempre estivo aquí. A mediados do século pasado desapareceu das nosas montañas. A sobrecaza e o furtivismo deixaron sen rebezos os Ancares e Penatrevinca. Pasaron case 20 anos sen verse un exemplar por aquí, ata que nos anos 80 foron reintroducidos dende León. Hoxe, despois desa longa ausencia, esta especie está a recuperar o seu lugar natural nas alturas que sempre lle perteneceron. A poboación do rebezo na nosa terra a piques roza os 1000 exemplares, mais este animal é capaz de moverse polas montañas galegas con axilidade que ningún outro consegue. E isto é gracias ás súas pezuñas, brandas e rugosas no centro que funcionan como ventosas naturais, permitindo un agarre firme nas rochas máis escarpadas. A adaptación do rebezo a estas terras de alta montaña é espectacular. Sobrevive aquí, onde o clima non lle dá tregua. No inverno, viste un pelame escuro e denso que lle axuda a conservar a calor e aproveitar mellor os poucos raios de sol que chegan a estes cumios. Mais cando chega o verán, muda esa pelame, que se volve roiva e fina para soportar mellor as temperaturas da alta montaña galega.
Vivir nun escumios que superan os 1500 metros non é doado. Mais o rebezo atopa nesta altura o seu maior aliado, porque aquí, entre a pedra e a néboa, a súa axilidade convértese nunha vantaxe vital para fuxir do seu maior depredador. Lobos de tempos escuros baixan facernos compañía, morren de amor pola lúa, por el alaya. Raya o sol neste deserto coa forza de 1000 estrelas, as penas marchan co vento e eu gardo as mágoas. Mais o lobo e o rebezo non son os únicos que se moven por estes montes. Outros habitantes agochados como ao raposo tamén observan atentos e en silencio, porque a maxestuosidade dos Ancares non está só na paisaxe, senón en todo o que se move nela sen facer ruído. Polo de agora, deixamos atrás estes cumios cargados de historia aos que volveremos moi pronto. Aínda queda demasiado por contar da súa fauna, da súa flora e desas pallozas que seguen resistindo o paso do tempo. Pero agora é tempo de descender e de seguir camiñando cara a outra das grandes biosferas que temos na nosa terra. Se hai algo que nos caracteriza en Galicia é que coa chegada do verán todo se enche de festas e de verbenas. E aquí no río Miño non ia ser menos. Asemella que a natureza ten preparada para nós a súa propia feira. Perdín o control desta situación, agora xa non hai quen me pare. Perdín o control, perdín a razón, agora xa non hai quen me pare. O picapeixe, coroado como a ave máis rápida do río Miño, é quen de voar a uns 40 km por hora. Así que non é de extrañar de que sexa o primeiro convidado en chegar a esta particular feira á beira do río. Os segundos en chegar son esta parella de tordos. Colleron sitio cedo no campo da festa e veñen dispostos a non perderse nada. A abubela chega a hora dos petiscos, repeinada, coa súa cresta ben erguida, lista para que alguén a convide a bailar. E por eilí aparece tamén o mergullón común, coa súa plumaxe de verán recién estreadiña, disposto a facerse ver entre tanto movimento.
E mentres esta feira vai chegando ao seu fin, aínda queda por contar a historia doutro animal que encheu de alegría as augas galegas nestes últimos anos, converténdose nun símbolo inesperado: o golfiño Manoliño. Baila Manueliño, Manuel baila, baila Manueliño con Adelaira, nena, con Adelaira, baila Manueliño, Manuel baila. Estou ben seguro que este visitante tan especial estaría encantado de participar nesta particular feira, así que non me queda outra que convidalo tamén a él, para falar alto e crear conciencia. Como naturista, teño ben claro que non deberíamos interactuar ca fauna salvaxe, pero Manoliño decidiu romper esa regla pola súa propia conta. Cuando te fijes en ellas, baila Manueliño, Manuel baila, baila Manueliño con Adelaira. No 2019 apareceu nas costas galegas e, a diferencia de outros arroaces, buscaba de forma insistente o contacto con humanos. Nadaba entre embarcacións, achegándose aos portos, e regalaba momentos únicos a quen tivo a sorte de atopalo. Un comportamento fermoso, sí, pero tamén perigoso. O 80% dos golfiños solitarios que interactúan con humanos acaban feridos ou mortos os anos seguintes, perdendo décadas de vida que a natureza lles tiña reservadas. No 2022, Manoliño apareceu cun arpón cravado no lombo, e aínda así seguiu confiando. Seguiu buscando esa relación que xa coñecía, o agarimo da xente, os sorrisos, as mans que se achegaban con curiosidade. Quizáis porque non entendía o perigo, ou quizáis porque, malia todo, escollía seguir confiando na humanidade. Hai unhas semanas contan que morreu, probablemente por mor dunha hélice. A confianza fíxolle perder o medo aos barcos e con ela tamén perdeu a vida. Se algún día a natureza chama a nosa porta, saberíamos escoitala ou tentaríamos adomala como a fixemos sempre? Manoliño confiou en nós, regalounos encontros inesperados e marchou sen pedir nada a cambio. Agora, tócanos a nós aprender dos nosos erros, coidar e deixar que a natureza siga sendo libre. Saúde, natureza e vida salvaxe para todos. Así que